O Porto de Portonovo foi pioneiro en contar cun caixeiro TIC-PES nas súas instalacións. Esta ferramenta aporta funcionalidade e axilidade ao sector do mar, permitindo aos mariñeiros pesar os seus produtos no momento xusto no que se realiza o desembarque das capturas. Tamén permite emitir documentos relacionados coa súa actividade e mesmo consultar información de servizo como o tempo ou as mareas. Estamos facilitando a vida aos armadores e aos mariñeiros porque non teñen unha hora obligatoria para chegar ás oficinas, e estamos facilitando tamén a vida ás cofradías porque non teñen que ter persoal esperando a que chegue un barco para poder facer as súas operacións de documentación, e tamén lle melloramos a posibilidade a todos os consumidores para que sepan e teñan garantías da trazabilidade dos nosos produtos. En Portonovo este sistema leva instalado 8 anos, dende aquela foronse espallando por todo o territorio galego ata sumar de momento 58. A intención da Xunta é instalar 9 caixeiros novos, 21 básculas máis e, de paso, actualizar o software de 30 dos caixeiros xa en marcha. Segundo a conselleira, a súa utilidade demóstrase polo volume de traballadores que xa están a empregar. Neste momento son prácticamente 4.000 usuarios os que xa utilizan este tipo de documentación. A parte, algúns tamén o poden facer desde a plataforma tecnolóxica da pesca nos seus ordenadores, teñen unha aplicación aberta para poder emitir tamén os documentos, e isto utilizan tamén moito os bateeiros para facer tamén os documentos de orixen que acompañan a trazabilidade dos nosos mexillóns. En Portonovo, por exemplo, o seu uso cotiá está máis que normalizado. Segundo apunta o patrón maior, son varios os casos frecuentes que se rexistran neste caixeiro TIC-PES. O da alternancia de artes usando todos, porque é unha comodidade non ter que ir a cofradía ou ir á capitanía, todas as gestións que ten que facer, pero para a xente que quer levar o seu produto a outra lonxa, porque isto sempre é destino a outra lonxa a primeira venta, pois desde aquí xa se facilita todo o documento. Ademais dos barcos que operan en Portonovo, o caixeiro TIC-PES permite a outros da zona expedir a documentación neste punto, independentemente do seu porto de orixe.